Os oficios do mar inauguran a colaboración do Concello de Ribeira co Consello da Cultura Galega. Esta xornada desenvolverase o xoves 3 de xullo e contará con profesionais e expertos. O pasado 19 de xuño, o Consello da Cultura Galega e o Concello de Ribeira asinaron un acordo de colaboración para impulsar a cultura no municipio. Este xoves día 3 arranca esta unión cunha xornada centrada nos oficios do mar que se desenvolverá no Lustre Rivas. Pretendemos poñer en valor a cultura e tamén a historia mariñeira do noso municipio. As xornadas empezarán ese xoves 3 de xullo ás 4:30 da tarde e haberá 5 relatorios con 5 profesionais que nos relatarán diversas cuestións. A primeira delas será de Lino Lema, que é o membro do Padroado do Museo do Pobo Galego, que nos falará sobre os oficios do mar na cultura marítima. Despois tamén teremos a Manuel Chaín, un experto da Xunta de Galicia en protección do patrimonio cultural inmaterial. Estará tamén Gerardo Triñanes, representante da Asociación Galega de Carpintería de Ribeira, que afondará sobre esta temática. Nos falará de como é esa tradición de facer os barcos en madeira e que a día de hoxe se mantén en algúns concellos como este, como o de Ribeira. E xa para finalizar teremos a dúas mulleres que nos falarán de dous oficios vinculados ao mar, pero que son tamén moi femininos, como é o ámbito das redeiras e tamén o patrimonio cultural inmaterial de Galiza, que falará alrededor de todo o que ten que ver coa cuestión do patrimonio marítimo, tanto material como inmaterial. Ribeira inaugurará deste xeito esta colaboración co Consello da Cultura Galega. Queremos poñer a Ribeira como unha das sedes que ten o Consello da Cultura Galega para descentralizar toda a actividade que fan ao longo de todo o ano. Sabemos que é unha institución que, como marca o propio Estatuto de Autonomía de Galiza, ten que velar polo patrimonio do noso país e, por tanto, dentro do Concello de Ribeira estamos moi satisfeitos de que a primeira xornada sexa en Ribeira relacionada co ámbito do mar. Sabemos que imos seguir colaborando con esta institución ao longo dos vindeiros meses e dos próximos anos, e será tamén unha oportunidade para que en Ribeira haxa unha programación cultural, como estamos desenvolvendo ao longo dos últimos meses, de nivel e con expertos que compartirán o seu saber en materias moi diversas, neste caso que mellor maneira que facelo falando da historia mariñeira de Ribeira e tamén do noso país. Este xoves, a partir das 4:30 da tarde, inaugúrase a colaboración do Concello de Ribeira e do Consello de Cultura Galega con esta xornada centrada nos oficios do mar que se celebrará no Lustre Rivas.